bolo grazas aos alcaldes de Manzaneda, a alcaldesa de Villanueva de Conso, o concelleiro de Turismo, de Festas, por explicarnos máis que nada polo miúdo pois como se desenvolven os entroidos no Oriente Ourensán. Son 3 entroidos declarados de Festa de Interese Turístico Galego e eu quixera salientar aquí pois a xenerosidade de cada un dos entroidos para que este entroido casi se pode decir que é un entroido propio do Oriente Ourensán, no que cada un ca súa idiosincrasia pois conforma un programa de actividades pois moi atractivo, que permite que cada un dos entroidos remarque a súa personalidade nun día concreto, pero que calquera visitante, calquera cidadán da comarca poida gozar pois intensamente. O sábado en Vilariño, o domingo en Viana e o martes en Manzaneda, e queda o luns para cada un o que queira elegir. A verdade que para o Turismo de Galicia é unha satisfacción poder presentar hoxe, participar hoxe, xoves de compadres, con representantes das bases de cada un dos 3 entroidos, os que eu tamén lle agradezco a súa presencia, porque é difícil un día laborable, pois, bueno, achegarse e ter un rato para promocionar aquilo que nos gusta e que está fora do laboral. Entón, moitas grazas. E tamén quixera decir que, bueno, dentro do que supón a oferta turística, agora mesmo o entroido pois se está manifestando como unha das primeiras iniciativas ou das manifestacións culturais con máis importantes de cara a desestacionalización turística. Agora mesmo é a gran festa do inverno. Tedes sorte os concellos que tedes entroidos con tanta personalidade de poder atraer a visitantes nestas datas de febreiro ou marzo. É certo que hai tamén entroidos en outros puntos de Galicia que tamén son de interese turístico, pero concretamente é moi satisfactorio que no entorno rural como este das montañas do Oriente Ourensán, pois se poidan concentrar 3 manifestacións que ao final van ser unha, cada un ca súa idiosincrasia, por suposto, vou repetilo, e con unha capacidade excelente para atraer visitantes. Todo isto pois unido a grandes manifestacións gastronómicas como son a Festa do Cabrito e a Festa da Androlla, que xa teñen unha tradición moi ampla. Por exemplo, a Festa da Androlla xa ten máis de medio siglo e o Cabrito pois é recoñecido pois tamén en toda Galicia e no resto, na 36. E a de Manzaneda?